como imaginamos a reunión para escoller a quen se lle dedican as letras galegas. Voltado de todos os anos, podemos facer o favor de ter unha reunión rápida e frutífera. A quen lle imos dedicar as letras 2023? Que opinamos de Berta Dávila? Non a mates antes de tempo. Ah, claro, sí. Pois domingo billar, entón. Pero que tiveron que pasar dez anos do seu falecemento. Sempre o fixemos así. Xa sei. Teño escolla perfecta. Sorpréndeme. Nuno García Pico, máis coñecido como o Grande Amore, gañou o segundo premio do certame de relatos Trapero Pardo do Concello de Lugo cando estaba en cuarto da ESO. Fracaso absoluto, todo unha obra senlleira da nosa literatura. Alguén pode quitarlle o título académico a esta persoa, por favor? Eu teño unha idea diferente. Veña, amósenos a súa proposta. Pensei en Paco. Pero quen no é Paco? Francisco Fernández del Riego. Ah, claro, fundador da Editorial Galaxia, non si? Efectivamente, xunto a Xaimis Lacouto, publica o seu primeiro libro en 1949 baixo título Cos ollos do noso Espírito e con Ramón Piñeiro fixo o primeiro número da chamada Colección Grial, inda que por mor da censura só duraron ata a cuarta entrega. Cumpriu un papel fundamental no establecemento do galego denominado Protoestándar e foi unha peza chave na vinculación entre o universo do exilio franquista e a Galicia do interior. Boísima idea. Concluímos a reunión, vémonos o ano que vem. Alguén quer ir de Bermú? Home! Oh,